Buenas, buenas, ahora sí, ahora sí que sí, ahora xa chegou a primavera. Chegounos o primeiro cargamento de iluro, desas plantas, que me ides a berrar, plantas que traemos de Italia, de Orto Mío, que tantísimo gustan e que, sobre todo, tan bo resultado dan. Xa temos algo de pemento enxertado, algo de tomate enxertado, temos a leituga que máis gusta, a que arrasa sin duda a iceberg aquí. Temos tamén pepino e calabacín dos amigos de Orto Mío, distribuído, como vos digo, por Semillas Iluro, aquí na tenda, que xa temos movimento, xa cheira aí a primavera, os hortos están listos, a ver se parara de chover, Dios mío, Dios mío, Dios mío. Aquí, na peneira, dende mañán mesmo, temos planta de Orto Mío, a planta italiana que tanto vos gusta, para todos vos.